José Antonio Dono, alcalde estradense, visitou hoxe as obras do saneamento de Couso. José Antonio Dono, alcalde da Estrada, visitou hoxe as obras do saneamento de augas residuais que se está a executar nos lugares de Maindo e Sequeiro, en Couso. Esta obra está incluída dentro do Fondo Estatal para o Emprego e Sostibilidade Local e ten un importe aproximado de 135.000 euros. Con esta actuación proxéctase dar servizo a un mínimo dunha vintena de vivendas, mellorando os servizos públicos destos núcleos, xa que permitirá o saneamento de augas residuais coa futura instalación dunha depuradora. A rede será executada mediante tubos de PVC instalados en zanxa, cos correspondentes pozos de rexistro, discorrendo principalmente baixo o firme dos camiños públicos da zona. Terá unha lonxitude aproximada dun quilómetro. O prazo de execución previsto é de 2 meses e medio. O Concello da Estrada dedicou 1,1 millóns de euros, case o 49% do total dos fondos FES deste ano, a realizar saneamentos en 10 núcleos de poboación do territorio do Concello.